Gael, ven un momento aquí, que imos repasar matemáticas. Ti imagina que a partir de agora, cada mes che dou unha paga de 10 euros. Vale. Patuqui. Agora imagínate que vamos a un súper e nese súper hai unhas bolsas de lambetada que costan 1 euro. Cantas bolsas de lambetadas podes comprar cos 10 euros? 10. Ahora vouche dar outro 5 euros. Subo o soldo mensual a 15 euros. Pero agora imagínate que as bolsas de lambetadas suben de 1 a 2 euros. Cantas bolsas de lambetadas podes comprar agora? 8. Moi ben, son case 8. Pero papá, entonces, ¿por qué me subiste el sueldo y después se me bajaron las bolsas? ¿Cómo es posible? E isto é exactamente o que nos está pasando aos docentes co noso salario. Entre os anos 2022 e 2024, o noso salario subiu alrededor dun 9,8%. En cambio, o custo da vida aumentou máis ou menos un 12,1%. Que quere dicir isto? Pois que só en 3 anos perdemos alrededor do 2,3% de poder adquisitivo. Dito de outra maneira, cobramos un pouquiño máis, pero o que cobramos cada vez danos para bastante menos. Y esto me lo quedo. Esta subida que tivemos desde o 2022 ata 2024 asinara o goberno do Estado español cos seus sindicatos amigos. E agora queren repetir o mesmo, subirnos o soldo daqui ao 2028 un 11% sen saber o que vai subir o prezo das lambetadas. Esto me lo voy a quedar. A solución? Pois que nos suban o soldo conforme sube o precio da vida, é dicir, o IPC. Con isto, se o custo da vida subise moito máis do previsto, como o noso salario vai estar axustado ao IPC, pois nós xa non seguimos perdendo diñeiro. Así de simple. Gracias, tío. Y me lo puedo ganar. No,